amigos todos, había 4 ou 5 nenos, que non había máis, e facíamos un círculo, á salida do recreo, facíamos un círculo redondo, e despois facíamos así como un olliño de coa unha catiza que lle roubábamos á profesora do colegio. Pero como xa comendo xa tiña a súa rapaza, ibas ás festas, estabas con ela, pois ibas hasta a casa a noite, levala a casa, estas cousas, que había. Para poder emigrar daquelas normalmente había que ir polo Instituto de Emigración. Pero eu tiña uns familiares alá, emigrei para Suiza, tiña uns familiares alá e fun como turista. Fun un sin papeles tamén. Dicíase que viña un balse e non se quería hasta que se viu bien. E así que se viu que houve que dar xeito xa de fazer da casa e quitar as madeiras para non quedar todo en baixo. Na zona esta nosa sementaron o liño, que por certo, cando estaba xa un pouco grande, deitábamos encima del para ir quitando as erviñas que non eran liño, non? Bueno, pois eu marchei con 17 anos. Cumplo os anos en diciembre e marchei no mes de xaneiro, 7 de xaneiro. Marchei para Suiza. A casa de meu pai, que era a miña ou foi a miña, pois ao lado un tío meu fixo un edificio tamén, unha casa bastante amplia. E nel desarrollaba salón de baile. E despois empezaron a vir máquinas de cine ambulantes e el pois, chegou a unha e comprou unha. E os maestros, non quero falar diles, pero de que les había os vos e había os moito menos vos. E sobre todo nas escolas rurales, onde estábamos nosotros, que nin entraba un coche, nin entraba nada, tiñas que entrar a pé, nada che quería vir pai, e os maestros vos pai non che viñan. De unha espiguiña de millo, buscábamos unha que tivera un peliño largo, bonito, e facíamos unha muñequiña.